Ola a todos e a todas. Imos facer un traballo no que imos analizar a procedencia dos produtos que temos no noso fogar, pasando por todo tipo de produtos, pero comenzando por os lácteos. Como podemos observar, temos tres produtos lácteos de procedencia galega. Non obstante, temos dous de procedencia española. Comenzando por os de procedencia española, podemos observar que temos a leite da marca asturiana, que provén de Asturias, a coallada da marca Gaza, que provén de Zamora, mentres que de orixe galega temos o queixo da marca Boqueixo, que ten a súa sede en Santiago, a nata da marca Feiraco, que ten a súa sede na Coruña, e Larsa, que ten a súa sede en Pontevedra. Agora vou vos deixar unhas imaxes de como podemos sustituir a leite e a coallada por produtos de procedencia galega. Estes son os produtos de procedencia galega. Larsa, que é unha leite da marca Larsa, vale? Agora imos continuar polas legumes. Eu, na miña casa, só teño e utilizo fabas e garabanzos. Os garabanzos son da marca Luengo, de procedencia de León, mentres que as fabas son de casa, cultivadas en casa. Eu antes tamén tiña de casa os garabanzos, pero a miña avoa xa é maior e xa non os cultiva. Eu non atopei ningunha marca de procedencia galega para substituir a española. O arroz é de marca Hacendado, a marca propia de Mercadona, de orixe Valencia. Un substitutivo do arroz non o había porque só atopei de Valencia. As pastas, eu na miña casa teño fideos, tallarines, que veñen sendo espaguetis, e macarróns. As tres cousas son da marca Gallo, que é procedente de Córdoba. Estas tres variantes tamén se poden facer en casa, pero eu teño as desta marca. Non obstante, non atopei ningunha de procedencia galega. Imos cos doces. Eu teño 6 produtos na miña casa, como son o azucre e as galletas da marca Azucarera, que a súa sede en Madrid, e as galletas da marca Casa de Ceiza, que a súa sede no País Vasco. De produtos estranxeiros temos o chocolate da marca Li, que ten a súa sede en Suiza, a mermelada da marca Albert Benés, que ten a súa sede en Francia, e o chocolate para untar marca Nutella, que ten a súa sede en Italia. Mentres que o marmelo está feito na miña propia casa. Vale. Como sustitutivo das galletas de procedencia galega, encontrei a marca Biscuits Galicia, da que vos deixo agora unha imaxe. Mentres que o chocolate, tanto o de untar como o normal e a mermelada, podense facer perfectamente na casa, pero marca en sí só atopei na mermelada, que se chama Alén do Val. Tamén vos deixo unha imaxe a continuación. E o chocolate encontreino da marca Chaparro, que ten a súa sede en Ourense. Tamén vos deixo agora unha imaxe a continuación. Os cereais, que neles teño 3 produtos. Un de procedencia galega, como é o pan da panadería local de aquí de Verín Álvarez, e de procedencia española, os cereais da marca Quelos, que ten a súa sede en Tarragona, e o pan de molde da marca Bimbo, que ten a súa sede en Madrid. Dos cereais e do pan non atopei ningunha marca de procedencia galega, pero o pan, por exemplo, sí que se pode facer en casa. Conservas. De conservas, eu na miña casa solamente consumo ventresca. Esta ventresca é de procedencia galega, da marca Escurís, que ten a súa sede na Coruña. Os ovos. Os ovos son de procedencia galega, son de casa. Como son, por exemplo, a pizza e as aceitunas. Eu solamente consumo estes na miña casa. Os dous
son de orixe española. A pizza é da marca Casa Tarradellas, que ten a súa sede en Cataluña, e as aceitunas é da marca Serpis, que ten a súa sede en Alicante. A continuación, vou vos deixar unha pizza da marca Galipizza de procedencia galega. As aceitunas non as atopei. Froitos secos. Froitos secos eu teño 3 produtos, dos cales 2 son de procedencia galega e un de procedencia estranxeira. Os pistachos son da marca Wonderful, que a súa sede en Estados Unidos. Mentres que as noces e os figos son da casa. Froitos. Teño 4 produtos na miña casa. 2 de orixe galega, os kiwis da casa e as fresas de Pontevedra. Un de orixe estranxeira, como é o aguacate, que ten a súa sede en México. Española, os plátanos de Canarias. Hortalizas. Eu, na miña casa, teño 2 produtos. A pataca, que é de casa, e os tomates da marca Cumaco, ca súa sede en Granada. Os tomates podémolos atopar perfectamente da casa en temporada. Carne. Carne, normalmente suelo consumir tenreira e porco, pero agora mesmo na casa solamente teño tenreira. Tanto un como outro son de casa, feitos na nosa matanza. Nos embutidos temos 3 produtos, 2 de procedencia galega e un de procedencia española. O de procedencia española é o xamón York, que é a marca Campofrío e ten a súa sede en Madrid. Mentres que os de procedencia galega son os 2 feitos na casa. Tamén tiñamos panceta, pero xa comemos e non me queda. Aceite, vinagre e manteiga. O aceite e o vinagre son de procedencia española, mentres que a manteiga é de procedencia portuguesa. O aceite, procedencia en Jaén, marca Crego Monaguillo. Vinagre de Módena, procedencia Lleida, marca Borges. Mentres que a manteiga, como xa dixen, é de procedencia portuguesa, marca Mimosa. Como derivados destes produtos de marca galega, atopei o aceite galeo, que ten a súa sede en Eidos de Iria, do que agora mesmo vos deixo unha imaxe. O vinagre de Módena, marca Viñaterra. E a manteiga Feiraco, sede en A Coruña. Peixe, de peixe, agora mesmo na casa solamente teño xouvas, que foron compradas no Gadis. Salsas. Salsas teño salsa de tomate, marca Solís, que ten a súa sede en Barcelona. E teño ketchup, que ten da marca Heinz, que ten a súa sede na Rioxa. Os 2 son de procedencia española. Bebidas, consumo 5 tipos de bebidas na miña casa. De procedencia española son o zumo de laranxa, marca Zumosol, que a súa sede en Córdoba, e infusións marca Pompadour, que a súa sede en Alicante. Mentres que, de procedencia galega, temos o viño, marca Crego Monaguillo, de orixe Monterrey, auga Mondariz, que a súa sede en Mondariz, Galicia, e auga ardente de casa. Como sustituinte de infusións galegas, atopei a marca Orballo, da que vos deixo agora mesmo unha imaxe a continuación. Para finalizar, deixo-vos unha gráfica dos produtos galegos que se consumen na miña casa e dos produtos foráneos que se consumen na miña casa. Como podemos apreciar, hai un porcentaxe un pouco máis alto de produtos foráneos.